Que tal? Moi boas e moi benvidos a Orixe. Calidade non falla unha semana máis a súa cita, así que durante os vindeiros 20 minutos levaremos ata as súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Facemos unha pequena pausa para a cabeceira e comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Aínda que a baixada das temperaturas que se rexistrou nos últimos días ralentizou un pouco o crecemento, o viñedo acumula ao redor de 15 días de adianto. Falamos do seu estado co técnico Juan José Maquieira. Nestes momentos, a fecha 25 de abril, podemos decir que en general o estado sanitario das viñas é óptimo, non hubo problemas fitosanitarios con respecto ao desarrollo de hongos, nin de plagas, nin enfermedades, que sea importante. Si hubo algunha infección primaria con respecto ao mildio, pero cos primeiros tratamentos, digamos que esas infeccións xa se controlaron, e debido a que non hubo choiva, nin hubo mañáns con rocío, nin con saraiva, non se produciron segundas infeccións, co cual, digamos que o hongo está aí latente, está na fase invisible, pero mentre non haxa agua, nin haxa humectación foliar de máis de 2 horas, pódese dicir que o hongo está latente, pero está sin causar, sin desarrollarse, debido a que non hai formación de novas esporas. Non a aparición de infección primaria nunha zona amplia, o sea, foi unha zona puntual, un viñedo con un desarrollo vegetativo de fai a principios de abril de 50 a 60 centímetros, nunha zona xa moi propensa por as humedades que hai nesa zona para que haxa desarrollo de mildio, pero non foi alarmante con respecto a outras zonas de produción. Hai que manter vigilancia, de feito onte, por exemplo, aínda que non choveu, houve zonas donde si pola mañá apareceu con saraiva, con orballo, con máis de 2 horas de humectación foliar, a temperatura alta, co cual aí sí que se pode haber desarrollo de novas infeccións, non? Como dixen antes, está na fase da fase invisible, no que o hongo está aí oculto, digamos, está pendiente de que haya humedad, haya choiva ou algún rocío ou charaiba, humectación de máis 2 horas para que se desarrollen novas infeccións coa diseminación de esporas.
Con respecto ás plagas, digamos, este ano hubo incidencia de algo de acariosis ou orinosis, que son picaduras de ácaros nas follas que nos producen unhas verrugas no haz da folla, que a xente que identifica a veces con mildio, pero non, son picaduras de ácaros que non nos produce ningún daño significativo no viñedo, é simplemente cos tratamentos de azufre que se mezcla no caldo cando se aplica o tratamento para mildio, xa se vai controlando esa plaga. O que sí temos que ter en conta é que, debido a que non hai agua, a sequía que se está acontecendo, non hai desarrollo de hongos, pero sí estáse vendo algún problema de que pola falta de agua pode haber un problema de nutrición no viñedo. Ademais, o estado vegetativo actual da viña, digamos que vai adelantado con respecto a un ano normal, eu calculo que pode andar sobre 15-20 días de adelanto, pola temperatura e climatología tan favorable que tuvemos estes días atrás, co cual, se continuando así, eu calculo que en 15-20 días podíamos estar xa falando da prefloración fijo, pero casi da floración. Coa falta de nutrición, pola falta de agua, xa que a viña se mantén dos nutrientes por a absorción por parte das raíces, e a agua é un vehículo principal para abastecer de nutrientes ao viñedo, podemos ter que a planta vai a chegar a esa etapa de floración con falta de nutrición. Por eso sí que é conveniente, mezclado no tratamento fitosanitario, no caldo, aplicar alguma nutrición ao viñedo a base de potasio. O potasio sí que nos vai axudar a que a planta se faga un pouco máis resistente a esa sequía. Boro, que é un elemento fundamental para evitar o corrimento de flor. Fósforo, que é fundamental tamén na floración. O sea, estes tres elementos nutricionales que son importantes para que a planta, cando chega a floración, este ben nutrida, co cual haya unha boa floración e un bo cuajado do fruto. Este descenso de temperatura que tuvemos a partir de hoxe, principalmente, sí, a partir de hoxe, pode retrasar un pouquiño ese adelanto que levamos de os 15-20 días que se pode estipular máis ou menos, non? Pero en cuanto ao mildio non ten moita repercusión debido a que, aínda que baixou moito a temperatura, 10 grados, pero ven de que a semana pasada estábamos a 30. Baixamos ahora a 18, 20 ou 15, pero pola noite sigue habendo unha temperatura media con respecto ao día, e máis a noite pasamos dos 15 grados a temperatura media, co cual, para o desarrollo de hongos, este descenso de temperaturas non lle vai afectar. Tamén unha sugerencia aos viticultores, ora ter o suelo libre de erva, para evitar que, se ven choivas, se hai rocíos, evitar que se cree un ambiente de humedad que pode ser propenso a que haya desarrollo de hongos, sobre todo mildio. Xa cerca da floración, daqui a 15 días, é aconsellable facer algo de poda en verde con respecto a despuntados, que o despuntado que nos vai axudar, sobre todo naquelas parcelas que onde hai problemas todos os anos, ou suele haber problemas de corrimento de flor, que nos vai axudar a evitar ese problema, que se vai a favorecer a floración ou o cuajado, xa que cando nos facemos un despunte, o que provoca ese despunte é que a enerxía que está producindo a través da fotosíntesis, as follas que están na zona apical, na zona terminal dos sarmientos, esa enerxía se centre máis na formación do fruto, co cual vamos a evitar ese crecimento vegetativo grande para que a enerxía se centre na formación na floración e no cuajado. A poda en verde en prefloración, floración, o sea, daqui a 10-15 días se debía estar recomendable facer, sobre todo nesas parcelas onde hai risco de corrimento de flor. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web.
Máis de 100 alumnos da Basque Culinary Center do País Vasco estiveron durante esta semana en Rías Baixas. Por sexto ano consecutivo esta prestixiosa escola repetiu a súa visita á zona impulsada polo Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Desta actividade lles daremos ampla conta a vindeira semana, pero hoxe falamos dunha das novidades que incluiu o programa, unha cata e unha demostración de coctelería con augardentes e licores tradicionais de Galicia. Esta semana, máis de 100 alumnos da prestixiosa Basque Culinary Center percorreron as Rías Baixas. Xa hai 6 anos que o Centro do País Vasco e o Consello Regulador puxeron en marcha esta actividade. Todos os alumnos que han pasado por el Basque han estado en Rías Baixas. Hombre, creo que es una oportunidad fantástica para mostrarles pues nuestros vinos, la viña, nuestra cultura, nuestra gastronomía. Y bueno, pues a lo largo de estos 3 días pues tratamos de que profundicen en las Rías Baixas. Entonces pues han visitado bodegas, han visitado viñedos, han catado un montón de vinos y bueno, pues también hemos hecho un viaje en catamarán para que conozcan la ría, hemos visitado una cetaria, han conocido también la lamprea, que ahora estamos en época. Entonces bueno, yo creo que queda un viaje muy completo y con la cena de hoy pues hacemos como el broche final, ¿no? Como novidade, o programa de actividades incluiu un primeiro achegamento ao Consello Regulador dos augardentes e licores tradicionais de Galicia. Una cata moi breve, ¿no? Una cata dun aguardiente e unha cata dun cóctel preparado con produtos de la indicación geográfica, aguardientes y licores tradicionales de Galicia. Es solo como una pincelada, ¿no? Se trata de que sepan lo que es un aguardiente, que sepan captar las características que definen el aguardiente de orujo gallego, la amplitud de matices tanto del aroma como del sabor. Vamos a elaborar 2 cócteles que los va a elaborar Ángel Camiña y para que vean un poco la utilización de los aguardientes, que no es algo que está relegado solamente a 4 cotas en el café, sino que es algo para beber, para disfrutar y que además podemos utilizar pues también en coctelería, en cocina, que tiene muchas más utilidades, ¿no? Entonces un poquito pues ampliar sus conocimientos acerca de los aguardientes gallegos y sus utilizaciones, vamos. Os destilados galegos teñen as peculiaridades que lles conceden as variedades autóctonas coas que se elaboran, unha riqueza que quixeron trasladar onte os alumnos. Las variedades autóctonas gallegas son muy especiales, son variedades muy aromáticas, con lo cual nos va a dar unos destilados también, vamos a decirlo así, muy especiales, ¿no? También está el método de elaboración. Galicia tiene un arte al destilar que es muy antiguo y es, como bien dicho, es un arte. El destilar es un arte. Entonces ya tenemos una historia al trabajar con destilados. Con esta cata e demostración de coctelería, o Consello Regulador buscou abrir fronteiras. Recoñecen que a promoción é un dos seus puntos débiles, por iso traballan para corrixir esta eiva. Tenemos que hacer como una conquista, ¿no?, del territorio nacional, pero el territorio nacional me refiero empezando por Galicia, ¿no? El mercado, la hostelería estuvo, ya cada vez menos, ¿no?, pero estuvo inundada por esos mal llamados aguardientes y licores gallegos que, como su propio nombre indica, caseros, que como su propio nombre indica, si son caseros no se pueden comercializar. Y bueno, es una lacra que tenemos que desterrar por ilegal y tenemos que desterrar por la mala imagen de Galicia que transmiten y también por el peligro, el riesgo sanitario tan grande que corre la gente al consumir esos productos, ¿no? Ante esta realidade, o selo de calidade de augardentes e licores tradicionais de Galicia achega garantía, seguridade e legalidade. ¿Qué aporta este sello? Aporta, por un lado, control, ¿no?, frente a eso, frente a lo ilegal, lo malo, la mala calidad, lo clandestino, el engaño, ¿no? Esto es casero y no es casero, que eso que no se dejen engañar, ¿no? Eso no es casero, eso procede de unas empresas que mezclan un poco de aguardiente con mucho alcohol. El alcohol cuesta la cuarta parte, 1 litro de alcohol cuesta la cuarta parte que 1 litro de aguardiente. Entonces ya se pueden imaginar que es más barato, mucho más beneficioso vender alcohol que vender aguardiente, ¿no? Entonces, ¿qué aporta el Consejo Regulador, las indicaciones geográficas? Pues lo que aportan es calidad, seguridad en el consumo y
y bueno, pues una variedad de productos que claro, no se podrían apreciar de outra maneira, ¿no? A galega é a única comunidade autónoma de España cunha indicación xeográfica para o aguardente. Con ela, o sector traballa con máis forza para promocionar e poñer en valor os seus produtos, conscientes do amplo abano de posibilidades que poden ofrecer. El orujo de Galicia sí se conoce, el de casa, el no sé qué, pero realmente el orujo gallego está en las destilerías que están destilando, que son oficiales y que están trabajando el producto. Entonces, eso es lo que tenemos que dar a conocer, que no es 4 botellas que pueda aparecer por ahí en el mercado sin etiqueta, sino que el orujo es mucho más, igual que el vino se demanda etiquetado, pues los orujos también tienen que demandarse etiquetados y a poder ser mucho mejor con indicación de calidad, ¿no? Enseñar otras formas de consumo de estos productos, ¿no? Que estaban como muy anquilosados, ¿no? Se toma el aguardiente, pero bueno, uno no estaba acostumbrado a hacer coctelería con aguardiente, ni tampoco a cocinar con aguardientes y licores, pero sobre todo con aguardientes, ¿no? Yo he visto la reacción de muchos cocineros o cocteleros que cuando le decías que tenían que cocinar o si eran capaces de preparar un plato con aguardiente, pues se le ponían los pelos de punta, ¿no? Y no te digo que sea fácil, pero que es tan difícil como con cualquier otro producto, como ron, como brandy, coñac, como whisky. Tenemos aguardientes envejecidos magníficos que pueden ser sustitutos del ron o el coñac, o mezclas de aguardientes sin envejecer con envejecidos para preparar otros platos. Se puede utilizar incluso la llama del aguardiente o de la caimada para elaborar un tataki. O sea, las posibilidades son infinitas y los platos son impresionantes. En la coctelería pues pasa lo mismo. A cata estivo dirixida pola vocal do Consello Regulador Sonia Otero. Ángel Camiña foi o encargado da sesión de coctalaría elaborando 2 propostas con oruxo de Galicia e aguardente de ervas de Galicia. O mércores 3 de maio a música da nosa terra, a música galega e dos galegos vestirase de longo coa 4ª edición dos premios Martín Kodax da Música, unha cita que comezará ás 9 da noite no Pazo da Cultura da Boa Vila, un evento organizado pola Asociación de Músicos O Vivo e que tamén conta coa colaboración de Martín Kodax, do Concello de Pontevedra, da Deputación e da Xunta de Galicia a través da Agadic. De levar este proxecto adiante, facémolo, verdade, de maneira desinteresada, pero interesada no sentido que queremos que o noso sector pois sexa visible e que a nosa profesión pois teña esa importancia que para nós o ten, porque é o que nos adicamos diariamente. Dende as adegas Martín Kodax dixeron que é un orgullo volver a formar parte dun evento tan importante como estes premios galegos da música. Eu sempre digo mesmo, son tremendamente feliz de poder estar nestes premios, non? A nosa bodega é unha defensora da cultura galega, gustanos moito involucrarnos cos proxectos culturais e musicais, pero es que neste caso é que é imposible non involucrarse, ademais a nivel sentimental, non? E dende Agadic lembraron que neste 2017 incrementouse a participación neste evento nun 16%, contando así con preto de 449 propostas. A estes premios se presentaron, corríxeme se me equivoco, creo que 449 propostas para os premios. Na plataforma Galician Tunes temos 391 grupos inscritos, grupos ou artistas, 56 empresas. Todo iso nos dá unha imaxe da variedade do noso sector musical. Unha gala que correrá a cargo da compañía de teatro A Panadería, que nes terán como fin potenciar o papel da muller no sector musical. Dende o noso punto de vista que é feminista, claro, creemos na igualdade. Se na gala é certo que sobre o escenario ides ver máis mulleres, todo o que hai detrás das cámaras e detrás do escenario son unha maioría espeluznante, por dicir así, de homes, porque a maioría das profesións vinculadas á cultura, sobre todo as técnicas, están moi masculinizadas. Un xurado desta nova edición que estará conformado por Abe Rábade, Natacha Zutcher, Benxamín Otero, Teresa Cuiñas, Xulio Cordeiro, Zósimo López e Noemí Vázquez. 7 homes e mulleres que non se coñecen entre sí e que terán nas súas mans unha importante tarefa. O resultado final da mesma coñecerémolo o vindeiro 3 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra.
Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Imos con máis actualidade na sección das breves. A Ruta do Viño Rías Baixas, integrante do Club de Produto das Rutas do Viño de España, someteuse esta semana a auditoría bianual realizada pola Asociación de Cidades Españolas do Viño, ACEVIN. Estas probas son un requisito imprescindible para entrar e continuar no club, organismo ao que a ruta pertence dende o 2005. A través dunha empresa externa, o órgano xestor das Rutas do Viño de España desenvolve uns exhaustivos controis de calidade para renovar a certificación. Previamente a esta visita, dende a Ruta do Viño Rías Baixas, remitíronse as auditorías realizadas a un centenar de asociados, sendo esta cifra superior ao 30% exixido dende o ente nacional. Unha vez remitidos os informes, un auditor desprazouse ata o itinerario enoturístico para realizar inspeccións aos asociados. Os resultados daránse a coñecer na vindeira reunión da Xunta Directiva de ACEVIN, que se celebrará en xuño en Cambados. A Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia e Vega formou os viticultores no uso de produtos fitosanitarios para lograr unha maior sustentabilidade do viñedo. A xornada técnica realizouse en colaboración co Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, a Asociación Galega de Enólogos e o Instituto Galego de Calidade Alimentaria, e abordou a xestión de pragas e enfermidades do viñedo. Con esta actividade búscase a concienciación do sector sobre a importancia dun control baseado na menor utilización de produtos fitosanitarios. O obxectivo a divulgación científica e técnica sobre o manexo integrado e ecolóxico de pragas e enfermidades no cultivo da viña. Ademais, o sector puxose o día nas novas ferramentas tecnolóxicas que se aplican na sanidade vexetal. E ata aquí chegou o noso repaso semanal da actualidade do sector vitivinícola. Non esquezan que voltaremos o vindeiro xoves con máis novidades. Como sempre, aquí en Orixe e Calidade, en Canal Rías Baixas. Sexan felices. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.